Grazas, presidente. Ben, eu lle diría ao señor Losada, tranquilo, dá igual canto aumente se depois non o executan. Total, é todo un engano dende o principio ata o final. E precisamente nunha das consellerías donde debería de non chegarlle o orzamento para todo o traballo inxente que ten que facer. Un país que perde industria un día así e outro tamén. E así temos, pois, por exemplo, empresas como Freire Mar, Cuca, todo o sector naval, Pórtico, Alcoa, Megasa, Citroën. E digo Citroën porque Citroën está nos niveis de emprego de hai máis de 20 anos. Unha gran política industrial do Partido Popular que leva non só a destrucción do emprego industrial, que por certo é o emprego, ou era o emprego máis estable, con mellores condicións salariais e sociais. Todo eso, gracias á política do Partido Popular, estáse perdendo para crear evidentemente emprego moi, moi, moi precario. Pero tamén tendo en conta de que a política do Partido Popular e esa maravillosa reforma ou contrarreforma laboral tan estupendo que propiciou foi destrucción de postos de traballo fixos, indefinidos, con salarios decentes e condicións decentes, e despiden os pais para contratar os fillos coa mitade do salario, con peores condicións sociais, peores coberturas e evidentemente contratos eventuais. Esa é a política industrial do Partido Popular, que dende logo tampouco aposta por ter unha industria 4.0 fora do discurso e da propaganda, posto que non aposta por reindustrializar, por investigar, por innovar. Toda a política de emprendemento vai dedicada a que os galegos e galegas se monten cada un o seu quiosco moi lonxe de calquera futuro de crear industria do país, industria autóctona, penseñada a produtos de calidade, donde se promova a investigación e a innovación. Polo tanto, unha política que condena a noso país a miseria e a depender do exterior para todas as necesidades industriais ou de bens que necesitemos. Pero tamén podemos falar de, en investigación, como se contrata os pousquiños investigadores que temos, en que situación de precariedade están, e a explotación do que son obxeto, que nada ten que ver con mellorar o noso tecido, nin ser, nin convertirnos, non digo nunha potencia, pero sí en un país donde se apoie a investigación e innovación. Falamos do sector naval, por unha, xa o sector naval público galego, decididamente abandonado pola Xunta de Galiza, disposta, unha Xunta disposta a privatizar FENE, a renunciar ao sector naval, que leva 3 anos tomándonos o pelo, con 5 millóns para un dique flotante que nunca pensou construir, que nunca estuvo na súa vontade apoiar e que simplemente era propaganda ante a alarma social e o descontento social da comarca de Ferrolterra e ante a alarmante situación dos traballadores desempregados no naval na comarca de Ferrol. Pero non solamente Ferrol, a comarca de Vigo, o naval de Vigo, tamén desaparece ante a visión impávida, atónita e que non sabe que facer dun goberno que non se sabe para que está. Dende logo, sabemos que no resto do Estado o Traslís vai dando contratos menos en Galiza. Por que? Porque non dá. Pero por outro lado tamén temos unha Xunta que moi lonxe de recapacitar sobre esta situación sigue sin definir cales son os sectores estratégicos deste país polos que quere apostar, cara a donde quere dedicar esa investigación e ese desenrolo, cara a donde hai que desenrolar a formación dos nosos mozos e mozas para apostar precisamente por esos sectores que se pretenda que sean estratégicos para o país, porque o Partido Popular non aposta nin por la industria cultural, nin pola alimentaria, nin pola enerxía, nin polo naval, nin pola automoción, nin polo téxtil, nin pola madeira. Por que están vostedes apostando? Cal é o futuro para este país según o Partido Popular? Máis alá de un camiño de Santiago abandonado, publicidade e propaganda.
Pero tamén falamos da pobreza enerxética. Toda a oposición presenta enmendas para poder paliar, polo menos en algo, a pobreza enerxética. Hoxe leíamos na prensa a situación galega ante a pobreza enerxética. Un país, ademais, donde as poboacións están espalladas, donde o acceso á enerxía non lle facilitan e donde se permite que en noso país, tal como vemos na prensa, sean donde morren e donde hai máis mortes ligadas ás condicións de frío do inverno. Pero a vostedes lles dá igual, dálles absolutamente igual que os galegos e as galegas sexan os que máis padecen as mortes por frío. Pero tamén vostedes se niegan a negociar calquer tipo de solución para que durante o inverno as familias podan manter unhas condicións dignas nas súas vivendas. Non vaya a ser que as eléctricas perdan algo, se non cobran inmediatamente o recibo ou cortan a luz, igual que a política que siguen vostedes na vivenda. O primeiro é que os grupos financieros e as grandes multinacionais obteñan os beneficios, inda que sea a conta da vida dos galegos e das galegas. Inda que me chamen a atención, teño que seguir afirmando que as súas políticas están matando, e non é unha broma, e non o di esta parlamentaria, o din desde a OMS hasta calquera organización que, das que están estudiando as repercusións da crisis na vida das persoas, a situación do noso país. Pero chama a atención tamén o grado de execución, por exemplo, do IGAPE, Instituto Galego de Promoción Económica. Pois será de promoción da pobreza, porque evidentemente si algo non ten papel neste país é o IGAPE máis alá do país. E que se falamos do comercio minorista, evidentemente a aposta da Xunta de Galiza vai dirixida a que peche o comercio minorista, o comercio de toda a vida, o comercio galego, o comercio de proximidade. Vostedes queren todo de fora, queren todo. Queren apostar polas grandes superficies, polas grandes cadenas comerciais, afogando o comercio minorista, que, por certo, é o único que mantén ou intenta manter nunha dura crisis os postos de traballo a xornada completa. Sobre todo, e tamén hai que destacalo, traballo femenino que vostedes están axudando a que desaparezca para que se creen traballo de a tempo parcial e con peores salarios e peores condicións nas grandes superficies que dos comercios das multinacionais. Así vemos como hai manifestacións dos veciños para que non se sigan construindo grandes superficies, pero dá igual o que pense o povo, a Xunta de Galiza fai o que lle parece para beneficiar aos seus amigos e non o povo. Pero tamén o abandono da enerxía eólica e de todas as renovables, a negativa a negociar tarifas galegas para a enerxía, potenciando o que temos a favor para tamén contrarrestar, pois, por exemplo, a nosa situación periférica no Estado. Pola nosa parte, pois nada máis falaba tamén o voceiro do Partido Socialista do índice de producción industrial. Na Comisión de Industria levamos xa estes dous anos analizando casi mes a mes como vai descendendo o índice de producción industrial galega. Así, a este país vostedes o están levando a ser un país dependente, sin futuro, máis que na migración, que é donde mandan os nosos mozos e mozas máis formados. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario.